Doce voz ou doce son etéreo, que os meus dedos posan as chemas as chamas. Recóndita mirada oculta no ceo e no sorriso poesía para mí unha cuestión bastante complicada, verdad? Un minuto non se podería dicir que realmente é poesía. Aparte, poesía é algo moi subjetivo, persoal, incluso moi íntimo. Pero, sí, a grandes rasgos, a poesía é un medio para se comunicar, para decir os sentimentos, as ideas, os pensamentos, e para que se expresar. A poesía foi a lingua, formas de pensar. Pensamos que coas palabras, coa lingua, podemos facer poesía, pero realmente poesía está en todo aquilo que consideramos verlo. Entón, é eterno, é enorme, é moitísimo. Verdade, a poesía é poesía. Por me arrebatar, polo único que na miña vida eu che desexo, un bico, claridade, puido teus beizos e meu sono de Morfeo.